Meus queridos amigos, benvidos a este espectáculo multidisciplinar no que, da man dos instrumentos de percusión e dunha banda de música, viaxaremos polos paraísos máis lonxanos e se cadra por algún máis cercano que igual coñecedes ben. É importante saber que durante o transcurso do espectáculo, como en calquera espectáculo aos que estades acostumados a asistir, está totalmente prohibido inxerir sustancias químicas ou con algún efecto radiactivo, como os bostezos ou os olores varios. Estade moi atentos ao que pase neste escenario porque quizáis algún de vos teña que sair a estea para... bueno, xa veredes. Ante situacións adversas como as que vou citar, debedes reaccionar con estes sinais percusivos. Repetide conmigo. Se sentides forzas interiores que non vos deixan estar quietos, golpeade co dedo índice na palma da man. Ante os escalofríos, percutide as vosas palmas nas pernas. E se os síntomas son de electrosustos nos zapatos, poñedevos de pé e saltade producindo este son. Se sodes capaces de repetir estes sinais percusivos, podemos decir que sodes percusionistas. A historia que vos quero contar hoxe pasou non hai moito tempo, pero sí que era unha época na que o WhatsApp e o Facebook non se interpoñían nas nosas miradas, senón que estábamos, ao meu parecer, nunha era moito máis fermosa na que esperábamos o día sinalado para se reencontrar. Pois esta historia está basada nun conto que me achegaron 4 magníficos percusionistas nunha tarde de choiva. Moita choiva! E tronos! No teleclube de Tantarantán. Un conto que lles pasara nunha viaxe que fixeran despois de rematar a súa carreira. Estes 4 percusionistas viñan dun pequeno pobo que se chamaba Tantarantán. Un pobo onde se cría que nacera a muñeira. Sabedes o que é a muñeira? Ese ritmo tradicional que se emprega para bailar, alegrar e mesmo ligar nas romerías galegas. Que mo digan a min. A muñeira é moi doada de tocar. Escoitádeme. Tantarantán, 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 tantarantán. Veña, agora vos comigo cantando e percutindo nas pernas, como fan os nosos amigos da banda. Tantarantán, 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 tantarantán. Moi ben. Antes de seguir ca historia destes 4 percuteiros, imos facer unha paréntese no tempo e viaxar ao pasado, para explicarvos onde estaban os sons percusivos da época dos vosos avós, tataravós, tatarataravós, lonxe desas baterías de rock e deses sons de vehículos a motor que hoxe coñecedes. Pois, amigos, os ferreiros, zoqueiros, labregos e titiriteiros eran os percutores que enchían as tabernas de ritmos en Tantarantán. Mirade e escoitade e veredes como xurdiu a muiñeira.
Ai, que recordos me trae a historia destes 4 circenses da percusión. Como vos dicía, recén rematados os estudios de percusión, os nosos percuteiros lanzáronse nunha viaxe que sería moi importante na súa carreira. Madrid, fermosa e céntrica cidade de España, sería o seu primeiro destino. Unha lenta viaxe en tren sería bo momento para ir pensando que ver en Madrid, cidade onde estes músicos de banda sabían que se encontraba a afamada Banda Municipal de Madrid. Nada máis baixarse do tren, deronse conta de que era o día do Pilar. Vaya, festivo en toda España. É día no que as forzas armadas desfilan polas rúas da cidade. Pois non lles quedou máis remedio que ver un multitudinario desfile. Aínda que ao lonxe escoitábanse tamén tambores, polo que se animaron a darlle unha visual. ¡Qué coordinación! ¡Impresionante! Bueno, deixémolo en espectacular. Esa mesma noite estaba a Banda Municipal de Música tocando no Teatro Monumental de Madrid. Sí, ese teatro que sae na dúas nos concertos dos sábados pola mañá. O programa era do máis fascinante. Para comezar, o Bolero de Ravel, con esa introducción de caixa dende o máis pianisísimo posible. Peza que pon nervioso a calqueira percusionista. Escoitade, escoitade.
Queredes sentir o nerviosismo do percusionista? Pois atendede. Percutide con un dedo na vosa palma tal e como vos vai exemplificar o director da banda. Son 3 cortos e pianisísimos golpes. Tedes que pensar que cada un que vai afora do ritmo sería un supererro para estes grandes músicos. Atendede ao celebérrimo director da banda. Moi ben, case perfecto. Pero agora con música. Tranquilos, que xa vos dá a entrada o director. Bravo! Gracias, maestro! Agora xa entendedes que o silencio que se vos pide nun concerto é para que os músicos se poidan concentrar. A segunda parte do concerto era bastante máis animada. Nin máis nin menos que Carmen de Bizet, unha peza inspirada no folclore de España. Aínda que quedaron un pouco sorprendidos co que facían os percusionistas. Non parecía que tiveran moito interese. Mirade, mirade. Bueno, parece que acabaron xuntos. Aínda bo é. Por certo, enteráronse os meus compañeiros de que esa banda precisaba dun platilleiro.
Imos facer unha proba. Cando o director marque, tedes que dar 2 platillazos coas vosas palmas como estes que ides escoitar agora. Chan, chan. Pois agora, seguid as instruccións do director. A ver se vos damos recomendado. Ui. Bueno, xa vos chamamos. A súa estancia en Madrid aínda se ampliaba un día máis, porque non se querían perder o musical que tanta xente vira en todo o mundo. O Rei León. Soa vos, verdade? Acordadesvos do Hakuna Matata. As percusións deste musical eran impresionantes. Tambores de todo tipo, bombos, miles de efectos. Parecía que estábamos no medio da tribo dos Mursis. Por certo, sabedes que de África ven o primeiro tambor, a primeira marimba e moitos instrumentos máis. Non? Bueno, pois agora xa sabedes. E sen máis...
Agora entendo por que din que África é a nai da música. Meu Deus! Os nosos amigos, os percuteiros de Tantarantán, seguían a súa viaxe polas paraxes de España. Nesta ocasión, cara ao sur. Concretamente, Sevilla. Berce do flamenco, onde a percusión ten moito, pero moito que decir. Palmas, taconeos, berros... son sinais máis que importantes para que esta música poida fluir. A viaxe deulles para organizar a estadía en Sevilla, e o que parecía claro é que un tablao flamenco entraba nos plans.
Miña nai. A verdade é que calqueira non baila con este ritmazo. Elerele, elerele, elerele. Ole, ole, Arsa, que arte! A verdade é que con tantos bons espectáculos, os nosos veciños de Tantarantán estaban sobresaltados, non me extraña. De feito, un deles contoume que esa mesma noite tivera un soño onde aparecían no medio dun espectáculo oriental cuns bombos vermellos ou algo así, e que se asemellaban moito ao bombo galego, pero que se facían chamar odaicos. Quedei matinando un anaco e parecía que podía imaginar o que me decían os meus colegas de Tantarantán.
O día seguinte tomaron un novo rumbo, cunha parada en Valencia, porque había que visitar o Palau das Arts, onde milleiros de turistas fotografiaban un mamotreto branco grande como a Catedral de Santiago. É igual. O caso é que ali atoparon uns músicos húngaros que facían auténticas virguerías con botellas de vidro. Sí, botellas de vidro e un instrumento que... como vos diría? Asemellábase moito ao caldeiro de reciclaxe da miña casa. E tiña unha vara que se me facía coñecida, porque nalgunha revoltura que teño feito, a mamá ensinábama como instrumento instructor e dictatorial. Creo que vos soa, non? Mais adiante entereime de que ese instrumento que atoparon os meus amigos se chama contrabacia. E tiña un son moi parecido ao do contrabaixo. Penso que saíu a raíz deste.
E chegaron a Barcelona, onde atoparon a Guardiola, que era de tan tarantán como eles. Xuntos planearon unha saída nocturna. Guardiola faloulles dunha discoteca na que poñían música en directo e pareceulles a mellor opción. Escoitade esta banda que facía bailar a tos coxos. A parte, contaba cunha sección brasileira super marchosa. Vaya, vaya, que ritmote! Pois, ata as 2 da mañán bailando con esta superbanda. Xa era o quinto día e tocaba coller rumbo a casiña. Foran case 5 días dunha cidade para outra, vendo espectáculos do máis variopinto, pero a realidade levábaos a volver para Tantarantán. Mentres almorzaban, un dos percuteiros veu na prensa que o Gran Circo do Sol facía unha parada no País Vasco. E despois de preguntarlle aos pais se podían quedar unha noite máis, alá colleron tren para San Sebastián e... ¡vamos ao circo!
Vaya circo, mi madriña, que enerxía! Ainda que parecía que había certa rivalidade entre os solistas. Non vos pareceu? O caso é que esta viaxe marcaría o comezo dun fermoso proxecto para estes grandes músicos. A convivencia deses maravillosos días levounos a formar un grupo e facer todas as súas músicas con percusión. Queredes saber como se chamaron? O Daico. Sí. Pois sí, estimada audiencia, somos o Daico. Moitísimas gracias por eses aplausos. Chicho, mira, a min así non me convence. Non me convence porque dixeronme id a Pontevedra, que ides a arrasar, a xente vai loquear con vos, porque a xente de Pontevedra é increíble, un público magnífico. Querenlle a banda, unha banda que sona que me sona moi ben, e collen ahora esta ovación. Mira, vou non intentar outra vez, porque quedamos no de intentarlo de segundas. E senón, vamos allá. Pois sí, estimada audiencia, somos o Daico! Moitísimas gracias por eses aplausos! Moitísimas gracias por esa ovación! Por esos berros! Por ese silencio! Encio. Pois sí, de verdade, moitísimas gracias. Estamos chegando a fin do espectáculo e chega a hora das presentacións. Así que, por favor, un fortísimo aplauso para o tucán caribeño, malabarista das semicorcheas, Fran Troncoso! comendo peixe e verdura todos os días, medrou así de forte o noso peculiar home forzudo, Juan Collazo! Un redoble de caixa aí. Non tan rápido. Bravo! Chega dende Beade, en bicicleta sin manejar, o arlequín da percusión, Antonio Campo! Por favor, un fortisísimo aplauso tamén para, dende a mesa de son, Adrián Saavedra, o flaco de Cerponzóns. A súa dereita, o expreso de palio na luminaria, Pepe Varela! estará ao remate do concerto atendéndovos fora para intercambiar con vos por unha módica cantidade de euros un fermosísimo merchandising, a non menos fermosísima Silvia Picón. Un aplauso para ela tamén, por favor. Este que vos fala, coa chaqueta preciosa e o megáfono na man, é Félix Rodríguez o Repu.
E agora sí, que todo o mundo se poña de pé agora mesmo. Poder de convicción, chico. Que todo o mundo se poña de pé agora mesmo, porque non podemos marchar sen antes despedir, presentar, aplaudir e desfrutar de novo dunha parte imprescindible do noso espectáculo, que non é outra que a Banda de Música de Pontevedra, Para que pido un fortísimo aplauso, porque... ¡Vai a banda! Esas palmas, por favor, todo o mundo de pé, pero de verdade! Comezan as presentacións! As nosas esquerdas, con corpo de madeira, 35 chaves por cabeza e 38 fusas por segundo, a madeira da banda! Ese berro! Non escoito nada! Dende o outro recuncho, en representación do misterioso detective Clouseau, o saxofón! Ese berro! E non abandonamos a fauna, porque da pantera pasamos os elefantes. Escoitade tremendas trompas! Ese berro! Todo o mundo dando palmas para recibir os máis chulos da banda. Non son outros que os trompetas. Ese berro! Xente, nunca vos pasedes ao lado escuro e que a forza vos acompañe, porque chega o metal grave da banda. ¡Ese berro! Dende aló atrás, o ritmo da banda, a vida da banda, os nosos irmáns, a percusión! E en último lugar, pero non por eso menos importante, o que máis manda, o do pausiño na man, Maestro Romero! Eses berros, por favor! Moi ben, moi ben. Increíble acollida no Teatro Principal de Pontevedra. Moitísimas gracias, de verdade. Que tal, maestro? Cansado. Pero ti has querer ir cenar, porque... Mira como está chupado. Mira, ponte de pé. Está chupado, chaval, puxemos a chaqueta da Barbie. Ai, mi madre. Que tal, pasástelo ben? Queredes máis? Queredes outra? Falamos de música? Vale. Pois imos tocar a última peza. Agora sí que sí, de verdade, moitísimas gracias. Teño un pouco de medo esta peza, sempre o conto, e hoxe non vai ser menos. Estes tres... que están aquí comigo, aparte de excelentes cabezas de ganado, son mellores persoas. Pero sempre nos facemos algunha que outra broma nos camerinos. Hoxe avisaronme moito, dixeronme repu, na dos tubillos ten cuidado porque hoxe vas bailar. E eu de bailar... Entón teño algo de medo, pero como son un
valente, non hai máis que ver que ando con estes tipos que mirade que pintas levan, eu así de elegante, e esta xente, que é verdade que dá pena. Que... O Arlequín, mira o outro ali. Eu traigo unha chaqueta de estreno, e vos. Ah, que isto non fai máis que empeorar as cousas. Vale, de verdade, moitísimas gracias. Esperamos vervos nos próximos concertos de Odaico. Non deixedes de seguirnos en www.odaico.es ou no Facebook. Moitísimas gracias!